última conversa da xornada. Tócame a min presentar os dos autores que temos na mesa. Jorge Campos é o autor do cartaz deste curso, non? Desta xornada, deste curso dedicado das bibliotecas escolares ao cómic. E Xulia Pisón, que eu creo que xa coñecedes de ter convidado a dar charlas nos vosos centros falando de microalgas, sobre todo, quizáis de outros cómics. É todo un honor e unha responsabilidade de pechar esta xornada un pouco recollendo todo o vivido, non? Empezamos con Miguel Anxo, eu acabo de estar aquí con Toño falando da colección de cómic nas bibliotecas escolares, non? Do cómic nas escolas. Falamos moito do cómic, ou eu incido moito do cómic como ocio cultural, como lectura lúdica. O que pasa que precisamente esta conversa ímola centrar nas posibilidades do cómic tamén no ensino e na divulgación, sobre todo atendendo as súas últimas obras. Pero antes de empezar a falar dos seus procesos creativos, eu quería preguntarlles cales se teñen lembranzas que poidan compartir con nós a súa relación cas bibliotecas escolares ou mestras, ou lectura e o cómic. Se recordan se houbo cómic na súa etapa formativa? Bueno, no meu caso, eu estudiei nun cole no que non tiñamos directamente acceso á biblioteca. Era un colexio La Vaca na Coruña, era como un centro que quedara moi como 30 anos atrás. A biblioteca era o sitio onde íbamos cando faltaba un profesor. Metíanos ali a debuxar ou o que fora, pero nós non tiñamos acceso aos libros, non? Entón, pola miña banda, o meu contacto coas bibliotecas, os primeiros contactos foron en bibliotecas municipais, no CEGAI e demais, que fun sendo un pouquiño máis maior. Pero no meu caso, houve moi pouco contacto coas bibliotecas no cole en sí. E o cómic? E no cómic, cero. Vale. No, a ver, de rapazas sí, que os meus pais. Pois Asterix, posteriormente as tiras de Garfield e demais, pero non era algo que chegara facilmente ás miñas mans. Moito menos nas bibliotecas, na do cole xa che digo que non. Cando xa iba a bibliotecas municipais e demais, pois xa era máis para o libro, libro aventuras ou o que fora, que cómic. O cómic, eu entrei no cómic con máis interese moito máis tarde. No meu caso foi así, non sei. Sí, no meu caso así parecido. No cole, pois, sí que é verdade que había unha biblioteca, sí que había acceso, igual non era tan restringido, pero non había o hábito de ir, por exemplo. Sí que é verdade, a veces que faltaba algún profesor, pois ibas ali, pois sería o sitio onde nos terían entretidos ou o que sexa, non? E despois sí que o fomentar, o de ler, era moito menos que agora. Sí que é verdade que a veces dicíanche de ler algún libro e eso, pero non había un acceso claro a chegar ali, coller o libro un día ou así, non? Bueno, falábamos antes das taquillas, o sea, das portas con pechadas e tal, era casi o que había, non? E despois de cómic, eu recordo que os que líos na casa. Claro, tamén entrei tarde nesto do cómic así como lector, pero no cole non había ese acceso. Habería algún, pero non había eso, o que decía, o hábito tampouco había de ir a coller libros, cómics en sí. Pois que afortunadas, as nosas nenas e as nosos nenos, alucinaríades co cambio que se está a experimentar nos últimos anos. Entón, esta pregunta hai que cambiala, entón é como agora, como autores, como vedes, se vos achegades as veces a obradoiros ca infancia ou macedade, como vedes como pode entrar, non? Como pode funcionar o cómic tamén dende as escolas? Bueno, creo que, non sei, debemos ter unha idade similar. Claro, naquela época os cómics eran, bueno, non tiñan cabida nun centro formativo, porque o cómic era o que lías no periódico, non? Ou no Golfiño ou demais, nos suplementos para rapaces que non servían absolutamente para nada, máis que para entreter ou como os debuxos de bola tarde, non?
Entón, claro, a cousa cambiou bastante. Eu agora pois, dou bastantes charlas en coles, fago obradoiros e demais. Gracias a Deus, cada vez vexo máis profes, sobre todo, ou máis pois, xente que xestiona o tema das bibliotecas, que ve no cómic a ferramenta que é realmente como expresión. Eu empecé facendo cómic, cando empecé a facer cómic, foi de adolescente e non lle chamaba cómic porque cando me decían, é un cómic, eu dicía, non, porque eu non quería que consideraran que facía porque, primeiro, dábame certa vergonza e, segundo, como non sabía nada de cómic, teña medo de estar facendo mal. Non? Entón, pero ou para min foi sempre unha ferramenta de expresión propia para volcar aí as cousas que me iban pasando, os meus medos, os meus... Pois, bueno, como calquer artista, non? Uns pintan, outros fan cómics, outros escriben música. Entón, a través das bibliotecas, eu estou atopando como... Agora é como un refuxio para os rapaces que teñen esa necesidade de ler e de contar, non a través de cómic ou a través da literatura. Que xusto, Jorge, falabas de que para ti o principal era a narrativa, ¿no? Era contar historias, os autores que precisan contar historias e empregades o cómic para isto. Claro, como medio de contar unha historia, que é o que viñamos traballando nestes obradoiros que impartín hoxe, non? A incidencia, o sea, incidir en que a importancia do cómic é que é un medio como outro calquera para contar unha historia. É igual que lemos un libro de unha novela ou que sei, o que sexa, non? Pois podemos ler en formato cómic, porque non, claro. Un pouco o que decía Xulia tamén, que ahora chegamos aos coles e ahora xa decimos, pois mira, somos autores. Autores de cómic, pero autores, non? Xa se nos considera algo, é dicir, o cómic xa ten certo prestixio, está cada vez tendo máis, e iso, bueno, alégranos por os nenos e nenas e sobre todo tamén por nós, porque xa por lo menos empezamos como a creernos un pouco que é importante, non, o cómic, non? Que quizás un pouco o que lle falta, ainda adquirir esa conciencia social de que é algo importante, é algo válido, algo útil, e bueno, que igual que hai outras profesións igual de importantes, o sea, a artista de cómic tamén é importante, claro que sí. Xa entrando no tema da conversa, no conxunto da vosa obra hai ficcións nas que predomina a aventura ou o humor, pero últimamente, sobre todo, tedes moitas obras nas que os mediadores da lectura estamos poñendo moito ollo, o foco, que é a divulgación, non? A través destas historias. No teu caso, Xulia, tes Microalgas, que naceu, ahora nos contas, un proxecto dun grupo de investigación da universidade, se convírtese nunha triloxía que leen as nenas e os nenos. Ahora contarás a que público estaba destinado, pero en realidade é unha aventura que poden ler perfectamente a partir dos 8, 10 anos, non o sei. Ahora falarás dela. Bueno, pois Microalgas é a historia basicamente de como empecé de verdade a facer cómic un pouco máis completo, non? Eu empecé con Microalgas en 2017, se non me equivoco. Bueno, eu estaba facendo fanzines, de feito eu coñecín a persoa que me fichou para o tema das microalgas nunhas firmas no Viñetas da antoloxía de demo do Licor Café, que é unha antoloxía de autores novos que estaban comezando e demais. Bueno, eu estaba ali firmando no Viñetas e unha das persoas que se me achegou díxeme: hola, chámame José Vilariño, son investigador da Universidade da Coruña e teño un proxecto para ti. Eu dixen, vale. Quedamos un día, tomamos un café e che conto. E normalmente, cando alguén che entra así, suele ser xente que ten unha historia fantástica na súa cabeza e que suele ser un proxecto imposible de levar a cabo, porque son 600 tomos sobre a historia de non sei que, e cando intentas plantexalo como un cómic real, non acaba pasando. Todo o mundo ten unhas ideas fantásticas na cabeza que ao final acaban sendo pois nada. Pero bueno, eu dixen, sí, toma o meu email, esperando que nunca xa máis volver a contactar comigo ou non quedaran nada. Efectivamente, escribiume, quedei con el, plantexoume esta historia, non? Faloume de o proxecto de investigación que levaba a cabo, que era un proxecto de investigación que se chama Enhanced Microalgae, e formaban parte del
varios centros tecnolóxicos, centros de investigación, universidades de Europa, Portugal, España, bueno, de toda a franxa a zona atlántica que chaman, non? A Universidade de Gales, a de La Rochelle, en Francia, etc. Bueno, el tiña a idea, el era un investigador da Universidade da Coruña, e tiña a idea de facer un cómic sobre microalgas. Pero claro, en aquel momento a idea era que as microalgas eran bolas microscópicas verdes e el quería como superhéroes ou algo así. Entón, dixe, bueno, pois, me dixo, claro, pero ten que ser pois, científicamente válido dentro do que tal. Entonces, bueno, dixen que sí, porque me parecía tan marciano o proxecto que tiña que meterme nel. Vou un pouco para atrás, que agora quería... Vale, entón, basicamente empezamos facendo... Eu cheguei ali, deronme tal cantidade de documentación científica que creo que o primeiro mes, 2 meses do proxecto paseino basicamente lendo cousas sobre microalgas. Confundicheste de carreira, está Sí. claro. Aquí foi cando agradecín, que non comentei antes, ter estudiado enfermería, porque eu estudiei a bacharelato de artes. Cando rematei dixen, isto vai acabar fatal porque non dibuixo tan ben como os meus compañeiros. Entón había ese diálogo imperante de se faz bellas artes vas a acabar poñendo hamburguesas ou fregando escaleiras. Entón, claro, con 17, 18 anos estás absolutamente confuso e demais. E entón dixen, non, pois vou facer algo de proveito, vou estudiar enfermería. Bueno, estudiei enfermería, traballei de enfermeira 6 anos. E entonces, en un momento se me iluminou algo na cabeza, dixen, que fago aquí? Que carallo fago aquí? Se o que quería era debuxar, non? E ao final, bueno, pois as circunstancias da vida levaron a ese momento de eureka con casi 30 anos, decir, mamá, quero ser artista, vou deixar todo e me vou poñer a debuxar cómics. Pero bueno, a verdade é que cando me chegou este proxecto ás mans, din moitas gracias por esos anos que en principio eu consideraba perdidos, porque tiven que ler moita bibliografía científica, estudiar moito sobre cloroplastos e citoplasma e flaxelos e demais, porque claro, había que adaptar algunha das 20.000 especies de microalgas que se coñecen a personaxes. Entón, bueno, en colaboración cos científicos da universidade, incluso con algún dos de Gales e de La Rochelle, pois acabamos creando, non elixindo unha serie de microalgas e creando estas personaxes basadas nas características que tiña cada un, non? Ao final, eu sabía que quería crear unha historia, pois, que fora, pois eso, divulgativa de ciencias e demais, porque ao final o proxecto iba deso, pero estaba convencida de que a historia era o máis importante e non quería que a ciencia non quería que fora o típico cómic, a típica historia en que se está parando a narración para explicarche esta microalga é superpoderosa, non sei que, quería que formara parte de todo, que eso formara parte intrínseca da historia, pero que non fora algo demasiado evidente que aburrira ao lelo, non? Entón, a solución a que chegamos foi entre capítulo e capítulo da historia meter unha páxina de ciencias como esta da Noctiluca, no? Que provoca o famoso Mar de Ardora, que hai moitísimos agora estes últimos anos. Entón, pois eso, cada capítulo vai interrompido ou pausado por unha páxina de ciencias onde os rapaces poden profundizar máis en como son estas personaxes, non? E nada, o primeiro cómic, podes poñer anterior, o Mundo Oculto, saliu en 2017-18, non me acordo das datas agora, antes da pandemia todo é confuso. Saliu en 2017-18, traduciuse a castelán, galego, inglés, francés e portugués. Funcionou tan ben que xa casi nada máis rematar o proxecto xa querían unha segunda parte. Ao final este era un proxecto de investigación de 4 anos de duración, me parece. 4 anos de duración e claro, estos orzamentos destos que cando che dicen hai un orzamento de tal, flipas, como que? Como unha pobre autónoma autora de cómics, non? Son cifras que non entendes, non chegas a comprender. E entonces fixemos o segundo, porque, bueno, xa vos digo, tivo bastante éxito en coles e demais,
E ao final facíame gracia porque os propios socios do proxecto, os propios investigadores, cando iban dar unha charla, pois non sei, a veces preguntame, vou dar unha charla en algunha universidade estas famosas de Inglaterra, vou dar unha charla tal, podo utilizar as túas imaxes? Por favor, sí, leva o que queiras. E nada, e iso acabou en 2020, sacamos, xusto na pandemia, ademais, sacamos a segunda parte, o Mar de Ardora, que ao final este sol se traduciu a galego, castelán e inglés por ser o idioma principal do proxecto. E igualmente estes dous cómics traducíronse en moitísimas charlas en institutos, moitísimas. Está feo que o diga eu, pero son cómics que ao final sirven para traballar no departamento de ciencias, no de arte, por exemplo, ou se o colles en galego, etc. Entón, bueno, pois foi un proxecto, bueno, para min é un proxecto de momento da miña vida, non? Porque o que levo desde 2017 traballando en isto, non sabíamos se iba a poder terminar, pero este ano, pois, acabamos o final da historia, non? Hubo aí, o proxecto de investigación terminaba, e foi, chegamos e dixemos, hai que sacar o terceiro número, acabar a historia, darle un final digno ás microalgas despois de tanto tempo. Entón, aquí, como xa era o último, me deron liberdade case absoluta, dixen, pues, vades flipar. Entón, levei a historia ao que a min máis me apasiona, que dentro da ciencia, a min gustame moito a ciencia, como friki que son, pero a nivel friki, non a nivel científica de verdad, non? Pero bueno, quería contar unha historia no espacio, en Marte, e ao final, pois, acabámola contando. É unha historia de máis que logo veredes, enseñareivos, que xa tiña pensado no primeiro cómic, na segunda páxina do primeiro cómic xa estaba o final, o sea, pensado o final da historia en sí. E bueno, pois é un cómic para min o mellor, está mal que o diga, pero bueno, se ve moi ben a miña evolución como autora e como debuxante nos tres, é unha diferencia bastante grande, ou polo menos eu vexoa. Entón, pois claro, este sendo o último e o máis personal, pois ao final, pois... E o bebé que acaba de nacer. E o bebé, claro, recién nacido. Pasamos a falar con Jorge, logo retomaremos despois de procesos creativos, a ver se nos dá tempo falar de Irene a Porteira, pero queríamos falar con Jorge porque ten obras moi diversas, porque ademais de facer banda deseñada fai ilustración ou en libros de ilustración metes todas as ferramentas, non? E páxinas de banda deseñada. Podemos falar de O destino de Kameko, unha banda deseñada ambientada en Xapón. Despois dos teus obradores xa entendimos por qué, xa entendín por qué. Algúnas láminas, non, dos atlas de Galicia, que seguro que tedes nos centros, ou as follas que facedes, cando falábamos da revista do Papagayo, que volveríamos a retomalo, aí tes tamén moito traballo de divulgación, non? Utilizando a banda deseñada. E eu quería saber un pouco como chegan estes proxectos a ti e como ves que realmente é onde estás desenvolvendo a túa obra. Pois, empezando polo O destino de Kameko, creo que a diapo que temos aí. Bueno, esta obra que a fixen xunto con Abel Alves, que é o guionista, pois tamén chegoume dunha forma bastante curiosa, porque, bueno, ambos compartimos o gusto por Xapón e polo xaponés e así, e houve unha expo en Coruña no 2016 de autores galegos, había un par de páxinas de mostra ou algo así. Bueno, eu participei e Abel tamén participou. De feito, eu participei, vamos, de chiripa, porque no último momento unha compañeira díxome a ver se que mandase algo ali. Eu, claro, eu estaba empezando como autor, aínda non tiña nada publicado, ganar así algún concursiño de cómic e xusto mandei unha das páxinas dese concurso. E xusto a coincidencia foi que Abel andaba por ali, viu as páxinas que expuxeron das miñas, non? E ese mesmo día escribiume que tiña unha historia así que encaixaba co meu estilo de debuxo. Bueno, a partir de aí fomos descubrindo que ambos tiñamos ese gusto por Xapón, non? Entón foi me mandando un pouquiño o que era o avance da historia, pero sobre todo mandoume o que imos hoxe, non? Esa parte máis científica ou máis, neste caso, histórica
claro, mandoume unhas cuantas follas nas que me explicaba pois, desde como coller unha katana ata as posicións no judo e no kendo, por exemplo. Pois había cousas que non podía facer, pois sempre tiña que ir a man dereita por riba, non podía ser así, porque o kimono sempre ten que ir hacia este lado, porque hacia este solo yo poñen cando alguén morre, por exemplo, e tal, non? Ese tipo de, digamos que, de información foi a que, bueno, a que me acabou de convencer para facer este proxecto e realmente pois, foi tamén o que foi enriquecendo toda a historia, porque digamos que a historia é ambientada na era Meiji de Xapón, pero é máis unha historia de aventuras. Está baseada nunha lenda que hai por ali, por Hokkaido, polo norte de Xapón, pero, bueno, creo que o que lle aportou máis rigor histórico foi este tipo de detalles que vos comentaba, que me decía Abel, pues, desde formas de posicionarse hasta coller elementos, etc. Entón, creo que eso foi o punto de partida para crear o Destino de Kameko, que despois tamén, dándolle xa, falando un pouco da parte gráfica, inspireime un pouco, como puiden, nos grabados xaponeses, neste aspecto así que tiñan, bueno, unha paleta de cores máis reducida, a veces certo tono pastel, porque tamén xa son grabados antigos e así, non? Entón, bueno, o resultado final pues, foi este Destino de Kameko que surxiu precisamente desa expo en Coruña, que foi tamén pues, moi máxico todo. Sí, e despois, bueno, esta obra publicou na Era Editorial no ano 21, no 2021. Tiven a sorte que un par de anos despois publicaronme en Francia a editorial Clair de Lune, coa que xa fixera un traballo que era As aventuras de Bunny, Montaña, tamén está publicada en francés. E, bueno, pois se ve que a historia gustou. Estamos buscando un editor en castelán, se alguén coñece algún, pois aproveitamos que... pero, bueno, que ese foi o orixe e sempre me gusta contalo porque a veces de calquera detalle así pequeno, se non me chega a decir ese día a miña amiga que participase, non estaríamos falando ahora do Destino de Kameko. E, bueno, previo a Kameko, un pouquiño antes, pois, sí, saliu este libro que é o Atlas da Galicia Pequeniña, que un pouco despois veo a segunda parte, que é a historia da Galicia Pequeniña, e que estamos super contentos porque está sendo un pouco exitazo. Levamos xa 6 edicións e vamos, leva 4 anos por aí e sigue se vendendo. Nos estamos alucinando. E, bueno, o que ten guai deste libro, sobre todo o primeiro, pero o segundo tamén, porque xa é máis ambientado na historia, non? Pero o primeiro que ten guai é que fala un pouco de Galicia en global, tocando moitos temas e, sobre todo, creo que acertamos en que as láminas van variando. É dicir, hai láminas que falan solamente de personaxes, outras teñen algúns mapas e así, pero acertamos en que fomos incluindo algunhas de tipo cómic como esta que estamos vendo. Esta concretamente fala da evolución da lingua galega e creímos nese momento, tanto César Cequeliños, que é o coautor xunto comigo deste libro, creemos que neste caso o cómic, en algunha outra lámina, era o medio axeitado, adecuado para contar esta historia, esta parte da historia, non? Esta mesma idea, bueno, despois ampliámola no segundo libro, que é o da historia da Galicia Pequeniña, que é máis xa orientado á historia, cubre a historia desde a prehistoria hasta os nosos días, e aí sí que é certo que xa había moito máis rigor histórico, máis estudo que no primeiro. No primeiro tamén o ten, pero non tanto histórico, ten máis de moitas cousas, non? Entón aí seguimos utilizando outros medios visuales, entre eles o cómic, porque démonos conta xa co primeiro que o cómic é un excelente medio para contar, por exemplo, a historia. E fruto destes dous, veo recientemente tamén a historia visual do Celta. Estamos esperando que nos chamen os do Depor. Ben, saíches moi ben desta. Pero eu creo que acabará caíndo, digo eu, non? Cando, en algún momento. Este libro, a verdade, que veo así un pouco, bueno, César, tamén co autor, co que levo xa uns cantos libros, é moi celtista, entón, o ano pasado, bueno, este ano todo, que é o centenario, o ano pasado propúxome preparar este libro do centenario do Celta, non? Contando, toda a historia. Neste libro foi un pouco diferente porque intercalamos unhas páxinas que lle chamamos nos de cromos, nas que íbamos poñendo os xogadores de toda a historia do Celta, pero entre esas láminas de cromos metíamos estas outras como esta do cómic. Entón, por exemplo, para contar outra vez a fundación, a historia do Celta, recurrimos unha vez máis ao cómic, que nós creemos que neste caso é o que mellor funciona para contar isto. Xa fruto destes 3 libros, os dous da Galicia Pequeniña máis este do Celta,
imos seguir recurrindo nos próximos que fagamos a contar en cómic as diversas partes da historia ou da ciencia, como no caso de Xulia, por exemplo, porque é un excelente medio para contar estas cousas. Non? Bueno, é un pouquiño o que decía nesta parte. Non? Pois, aproveitando que temos a autora aquí, eu creo que é de xustiza falar do proceso creativo, non? Porque realmente falamos ao longo da xornada de que normalmente unha banda deseñada lese rápido, aínda que ten moitas capas de lectura, é sempre un libro ao que pode volverse, igual outras lecturas non facemos tanta relectura, que a banda deseñada así, sempre atopamos numas cousas, porque todo o que está nun cómic conta, non? Eu creo que dende a aula e como mediadoras sería fantástico facer ese exercicio de pararse e poñer en valor pois o tempo de traballo, o cuidado, o mimo, e por que está cada cousa da que poñedes en cada páxina das vosas obras. Entón, isto xa está falado e conchabado, creo que empeza Xulia, non? Falando un pouco do seu proceso creativo, e para iso trouxo tres exemplos, un pouco para que vexamos que cada creador ten o seu método, ou falta de método, non? E que é moi enriquecedor coñecernos e dar a coñecer aos nosos alumnos tamén como son esos procesos de creación. Antes de nada agradecerche que lle dediques tanto tempo á lectura, porque non hai nada máis deprimente que pasarse 8 meses facendo un cómic e que che digan lilo en 10 minutos. Cando sacas o seguinte? Entón, está ben. Eso quere decir que funcionou, que a narrativa foi tan boa, que claro, non houbo freno nesa lectura. Pero bueno, como traballo, porque claro, se hai algo peor que o cómic, igual é a animación en canto a tempo invertido e o resultado, non? Pero bueno, ao final metémonos en isto, igual se nos quedáramos, ti fixeras arquitectura, non? Fixen arquitectura, sí. Outro. Outro que vete así somos. En fin. Entón, bueno, pues falando un pouco do proceso creativo en este cómic de microalgas e en todo, porque en realidad cando faz cómic histórico, igual que eu con Irene, basicamente te dedicas a buscar cousas de debaixo das pedras en fotos, en literatura se vai, en películas, etc. Non? Entón, bueno, pois, por exemplo, en este proxecto, pois, como vedes, eu tirei de basicamente ler mogollón de bibliografía científica, os famosos papers que lles encanta decir, non? De investigación, así por encima a maioría, non? Pero, bueno, eso, tirar moito de ciencia real. Para este terceiro cómic, como xa tiña moi claro que iba a ir sobre a terraformación, é un tema moi específico, eu fai uns anos de casualidade fun a unha charla no planetario da Casa das Ciencias da Coruña, e estaba este chico da segunda foto, Borja Tosar, que é un astrofísico que, bueno, seguramente veríades porque sale moito na TV, cada vez que hai algo no espacio sale el falando. Entón, pois coincidimos en outras xornadas, un congreso de Cabreiroa, e presenteime, dixenlle, fun unha charla túa sobre terraformación e me encantou que faz e quero facer un cómic sobre terraformación, ou ainda creo que nin salir ao segundo, pero eu xa sabía que iba a ser, que o terceiro iba a ser desos e que o había. E me gustaría pois ter unha conversa contigo e preparar un pouco o tema, porque é algo moi teórico, non? O da terraformación é un concepto moi teórico, no que basicamente consiste en ir a un planeta no que non é habitable e mediante técnicas de modificación do clima, pois facelo habitable para o ser humano e a vida, non? Entón, pois, por aí enganchei o meu científico de man, non? E logo pois tirei moito da ciencia ficción, non? De cómics, de libros, de pelis. Ao final le tirar un pouco do que xa tes visto. Se é un tema que che interesa ademais, seguramente teñas 1000 películas que cando as viche pensache, Dios, ojalá fixera eu esta historia, non? Entón, bueno, pois collendo un pouco todo eso, ao final acabas facendo un remejunje aí de cousas científicas de verdad
é fantasía túa, non? Acabas creando, pois, eu empezo sempre polas personaxes, porque ao final son o que me leva a contar a historia. Ao final, ti podes contar unha historia, o que importa son as personaxes, son o que lles pasa a eles, non? Entón, pois eso, sacando pois de imaxen, por exemplo, de microscopio, do tipo de microalga, do Hematococcus pois creas unha personaxe entre a historia, non? Que teña certas características e demais. Ou, por exemplo, no caso do segundo, esta xa foi de quedar con este chico científico e outro que é químico, que foi o que me contratou desde un principio para facer estes cómics. Quedamos un día, tivemos, non sei, tomando unhas cañas e demais, estas cousas, un briefing aquí, chegamos a falar de Luca, que acabou sendo unha personaxe da historia, é o que en siglas en inglés é o último ancestro común de todas as especies que existen na Terra, non? Creese que é unha bacteria que pois é o último ancestro antes de nada. Non, entón creamos esta personaxe que puxemos en Marte como habitante de Marte e demais. E, bueno, ao final é eso, coller fantasía, sí, coller a vida real e facer isto. E nada, falando un pouco do proceso do cómic, cando eu empecé a escribir esta historia, na páxina 2 do Microalgas 1, aquí temos pois, o primeiro boceto feito así a lápiz un pouco sucio e ao final metía que a heroína de espirulina era unha microalga que se está estudiando e que se utiliza ou que se empezou a utilizar en experimentos na Estación Espacial Internacional, que é a Crococidiopsis, non? É a que se cree que sería unha boa especie para empezar a terraformación de Marte, a crear unha atmosfera respirable e meter a esta microalga, non? Enviala a Marte para que empece a xerar oxígeno. Eso, na segunda páxina do primeiro cómic xa estaba aí como a superheroína de espirulina, e nesta última historia, pois, ao final, por fin chega a coñecela e, bueno, pois aí verase o que pasa con ela. E logo, bueno, trouxen un pouco cousiñas que fixen así, que non é cómic, pero sí é narrativa en viñetas, en realidade, que me están pedindo moito. Eu non é que busque cousas de divulgación, é que me chegan. É que fas e te chegan, e xa non podes facer nada máis. E te encasillas. Te encasillan. Entón, bueno, por exemplo, estes dos primeiros, do robotiño e dos rapaces, era un que supoño que chegara este ano aos coles, porque era para mover por colexios e demais. É unha campaña de ecoloxistas en acción para falar sobre a minería, sobre os danos da minería, a necesidade do reciclaxe de metais e demais. Entón, eso, sempre que me piden un traballo, eu intento non contar historias, pero que sáleme, que non o podo evitar. Me dicen, necesitamos 9 diapositivas. Pois, ao final acabo fiando unha historia, non? Porque, bueno, ao final somos narradores, o que decía él, e non é o que debuxes moitas veces, senón o que contas. Estas últimas 4, pois, tamén chamaronme fai uns anos para unha exposición que houbo que se chamaba Galicia Futura, que se fixo polo Xacobeo, pois non sei, fai 3 anos, non sei, non me acordo da data. Nada, e querían que fixera un traballo, non sabía moi ben que, sobre os nanofármacos. Outra vez a investigar de que vai isto, gracias a Dios que estudiei enfermería. E, bueno, basicamente foi contar a través de pequenas personaxes, porque decíamos, ao final o que conecta coa xente son as personaxes, non? Crear, investigar que son os nanofármacos, intentar destilar toda a palla que non digo que non sexa interesante, pero que non lle chega a xente tan facilmente, pois trasladalo a unha pequena historia na que contas que son os nanofármacos e como actúan, non? E como se van. Se pode ir con un pouco de humor incluído, pois mellor. Eso é marca da casa. É marca da casa, sí. E ti, Jorge, contanos un pouco, así xa comparamos dúas maneiras de traballar. Bueno, por exemplo, aquí o que vedes é unha das láminas que fago para o xornal, bueno, que fixe un ano pasado para o xornal O Papagayo, que é un xornal escolar que seguro coñecedes todos. E, bueno, aquí contovos un pouco o proceso da primeira das láminas. Bueno, creo que non é a que está neste, pero, bueno, ensinovos como o formato ven sendo esta páxina inteira, non?
E digamos que, claro, nesta primeira lámina o que buscamos tanto a Abraham, que, bueno, que é o director do xornal, Abraham Carreiro, como a min, foi un pouco encaixar como encaixábamos esta historia que neste caso falaba de Maruja Mallo. Claro, tiña esa base histórica, por un lado, pero por outro queríamos contala dunha maneira amena, divertida e crear un pequeno enigma para que se divertiran os nenos e nenas en resolvelo, non? E decidímonos por un pequeno cómic, non? Que na parte central todos os enigmas teñen unha estrutura parecida, representación diferente, pero unha estrutura parecida, e había unha primeira parte superior na que se conta como unha pequena introdución, e depois sempre 3-4 viñetas nas que se plantexaba o enigma. Decidimos que ese plantexamento fora tipo cómic. Entón, aquí vos poño a miña maneira de traballar neste proxecto, que foi primeiro facer eses bosquexos nos que eu traballo moitas veces cun programa de debuxo, Clip Studio, é o famoso que se usa así de cómic, e a súa vez traballo tamén con InDesign, que é un programa de maquetación, non? Entón, traballo cos dous a vez, porque vou decidindo en todo momento, en casi todos os meus traballos e libros fago as ilustracións e maqueto, non? Bueno, sempre con unha decisión final da editorial, pero a maquetación sempre me gusta plantexala porque teño así máis control de como representar as cousas. En este caso, chegamos mediante unhas probas a este aspecto, no que habería unha cabeceira que iba a ser común a todos os enigmas, unha parte de abaixo no que se resolvía o enigma e aparecía a solución dada a volta, para que non avisen, en modo espello, o sea, xa fixemos o combo dificultad, non? Dada a volta e modo espello. E despois, na parte do medio, contábamos eso en cómic. Entón, neste caso, eu plantexo os primeiros bocetos a Abraham, chegamos a unha solución, paso a entintalo e depois a parte final a dar corpos nas que busco así unha paleta un pouco acorde, neste caso, a este enigma en concreto. Despois houve outros nos que a paleta cambiaba un pouco, pero digamos que a estrutura básica viña sendo esta. Fixémoslo así porque digamos que era unha sección que se iba a repetir durante 10 meses na revista, entón o que buscábamos era algo que a súa vez fose flexible, que recordase, por un lado, que é a mesma sección sempre, e por outro, que houbera eso, un aspecto diferente en cada un dos enigmas que houbera. Pero non sempre traballo así. Por exemplo, no Capitán Lentella, que é unha dos cómics máis actuais que teño, sin embargo, a creación é das máis antigas. De feito, aquí na solapa esta, non sei se ve, a mellor... Vedes aquí este dibujete, non? Aquí. Este é o primeiro que fixen fai bastantes anos. Tiña 14 anos cando fixen. E digamos que foi os primeiros, falaba antes no obradoiro de banda deseñada que din, que a veces é un dos exemplos nas que as historias nacen a partir dun personaxe, non? Porque hai moitas veces que é ao revés, aparece esa idea e despois aparecen os personaxes. Pero neste caso, este era o primeiro personaxe, os dous primeiros personaxes que creei, e, bueno, fun creando unhas pequenas historias, a modo de anécdota. Claro, na miña aldea, bueno, son dunha aldea de Ourense, da zona da Ribeira Sacra, entón, cando había eleccións, votábase ali na miña aldea, entón, a meu irmán e a min gustábanos ir a buscar as papeletas, porque eran, o sitio perfecto para despois poder dibuixar. Entón, chegábamos a casa cunha bolsa chea de papeletas das eleccións de todos os partidos. Eu creo que ao final a miña avó e a miña nai tirábanas porque non as usábamos todas, usabas 4 ou 5 así, non? E, bueno, a anécdota é que xusto as primeiras historias que fixen do Capitán Lentella están feitas nunhas papeletas electorales. Vese detrás, a xente do partido desa época, non? Falo vos do ano 96 xa, que foi as primeiras que fixen. Entón, despois foi pasando o tempo e, bueno, eu fun seguindo esta historia, pero, claro, depois metíme na carreira, xa non había tanto tempo para dibuixar. Pero cando me volví a converter en ilustrador, dixen, por que non retomar esta historia que ven comigo desde fai tantos anos? Darlle unha versión 2.0, aquelas historias tan infantís xa non... Bueno, deilles unha volta, mantiven a esencia da historia, que é unha viaxe tamén polo universo. Entón fun creando as historias novas e poñovos esta imaxe da esquerda que é un pouco como vou creando eu, sobre todo, estas páxinas de cómic. Gústame traballar en miniatura, aunque non é o ideal, pero a miniatura axuda a facer cousas moi rápido. Gusta metelo sempre a mezcla entre guión gráfico e guión escrito. Como vedes, por aí hai unhas anotacións polas esquinas, pero o que é a parte visual aparece polo medio. Na de abaixo á esquerda, se vos fixades, é precisamente a páxina que aparece despois xa representada con liña, boceto e liña e cor. Entón, quería ensinarvos isto para que vexades como duns primeiros bocetos aparecen despois o resultado final, non?
Bueno, de feito, anda por aquí esta páxina. A min gustame traballar en pequeno porque precisamente teño esta de aquí. Teño precisamente o control todo o rato de todas as páxinas, porque unha das cousas, verdade, Xulia, que tes nos cómics é que a veces tes que ter control de moitas páxinas á vez. Sempre está ben deseñar de dúas en dúas, porque o que vemos ao abrir o cómic, non? Pero sí que tes que ter tamén certo control das que veñen antes, das que veñen despois e así. Entón, a min resultame máis sinxelo traballar así en pequeno e despois teño que ampliar e facer en grande estas cousiñas, non? Pero esta é unha das maneiras que teño así de traballar máis analóxico. Teño que dicir que a anterior do Papagaio era todo en digital, nas tabletas que temos para debuxar, pero esta é casi todo analóxico, só a cor é digital, o resto é todo artesanal, que tamén me gusta manter esa esencia de dibuixo artesanal, non? E, finalmente, o que vos quería contar era un pouco o proceso da elaboración do cartel. Que sigue un pouco a liña desto que vos acabo de ensinar, pero como vedes van tendo diferentes materializacións desde os bocetos iniciais, que houve máis que este que se ve, pasando polo entintado e a cor final. De feito, por exemplo, na parte da cor, ao final tivemos que decidir este cor azul que lle dá este marco, por exemplo, que non iba a estar nun inicio, por exemplo. Outro exemplo é que desde o inicio ao final foron cambiando cousas, como por exemplo a cabeceira. A cabeceira é diferente porque ao final acabas lle dando unhas voltas e a información que sobra, que falta. Pero, poño isto para incidir de que o boceto é a parte principal dos traballos. Neste caso, a miña idea era, xa que íbamos falar de viñetas e banda deseñada, era crear como unha gran banda deseñada nunha biblioteca na que houvese unha historia de fondo, xerarquizada por esas viñetas, pero que a súa vez cada viñeta individualmente fora contando unha pequena parte da historia, unha secuencia. Entón, creeime 3 personaxes que son os que aparecen tanto na cabeceira como na primeira viñeta, que van aparecendo por aí puntualmente, collendo un libro, lendo, deixando despois, etc. Ata chegar á parte final. E como engadido, teño que dicir, aunque non o trouxen, que tamén este ano, a parte do cartel, apareceron unhas libretas, un deseño dun marcapáxinas e unhas chapas. Entón, aí xa sí que foi o supercombo total, porque había que diseñar unha cousa que funcionase en grande, que funcionase como unha tira cómica no marcapáxinas, que ao final seleccionei 3 viñetas, e a máis importante de todas, seleccionala para a chapa. Entón, creo que foi eso que máis tempo me levou de decidir cal de todas esas viñetas que iba a poñer iba a funcionar para a chapa, cal para o marcapáxinas e cal para o cartel final e a libreta. Entón, penso que este proxecto tamén está chulo por si se ven as 3 cousas á vez, porque ves como se pode diseñar para unha páxina, para algo máis pequeno e para unha unidade singular. Bueno, é un privilexio que nos conten o proceso de creación da propia imaxe vosa, non? Eu creo que agora estaremos todos con moitos máis ollos para ver as 3 personaxes por onde pasan, non? E que fan. Quedannos 10 minutos. E eu quería darvos 5 a cada un, porque eu tiña aquí algunhas preguntas máis, pero, Xulia, eu quería que falaras, se podes, do cómics de Irene a Porteira, porque eu creo que entronca tamén neste cómic, o cómic para o ensino, as biografías, non, feitos históricos, e Jorge, xa non falo máis, claro, estamos aquí, e que non fales da túa triloxía tamén de unha maestra en apuros non me parece. Entón, paso vos a palabra, eso, que se parece que quedan 10 minutiños. Pois este é un cómic Irene a Porteira, un cómic que fixen con Óscar Losada. Óscar é periodista deportivo aparte leva traballando en temas culturais de música e demais, un mogollón de anos. Eu colaborara con ele en algunha ocasión facendo algunha portadiña para unha revista que ten de fútbol, o 10. Un día, o mesmo quedamos en propuxo, faloume de Irene González Basanta, unha rapaza que nos anos 20, na Coruña, xogou dentro dun equipo masculino de fútbol, non só xogou nun equipo masculino de fútbol, sino que ademais puxeronlle o nome seu ao equipo, como Irene Club de Fútbol, participou na liga
sendo, pois, sabendo todo o mundo que era unha rapaza, non é un caso único no mundo, non? Entón, contoume esta historia, eu alucinei porque nunca na vida escoitara falar dela. Agora está salindo, saliron máis publicacións, creo que Xerais acaba de sacar un libro sobre ela ademais, pero eu, eso, igual foi 2 anos ou 3, non tiña nin idea e alucinei porque, bueno, ao final é a proba de que en xeral, non só neste país, pero neste país faise moito borrar as mulleres sistemáticamente da historia, non? Se esta rapaza fora norteamericana xa habería 50 películas, habría unha serie en Netflix, non sei, como Óscar sempre dice que Hilary Swank xa sería Irene en algunha peli, non? Entón, bueno, pois foi un proxecto que destos que casi non lle podes dicir que non, porque é algo que casi é xusticia poética. No meu caso, que de rapaza, de nena xogaba ao fútbol, e tiña moitos problemas por xogar ao fútbol porque aínda non, agora é máis fácil, pero eu xogaba fútbol no cole, pero non me permitían xogar os partidos de liga, non? Solo podía entrenar cos nenos. Entón, bueno, nenos, había unha rapaza máis, pero solo podíamos entrenar no cole, pero non podíamos xogar fora. Entón, como eso, xusticia universal coa miña eu de 8 anos, pois tiña que facer esta historia. Está claro que chegan os proxectos ca túa vida. Así chegan. De feito, sodes dos autores separados ao nacer, porque realmente tedes tamén moitos paralelismos na vosa trayectoria. Preguntaba por a triloxía dunha maestra en apuros. Pois sí, a triloxía esta, pois a verdade que funcionou tamén moi ben, e as profes e os profes tamén gustou moito, sobre todo os de infantil, porque conectaba con esas vivencias personais. A autora é Pilar Serrano, a autora dos textos, que é unha profe de Madrid. Básicamente, aunque ao principio non era, pero son historias reais dela, non? O que pasa que vai cambiando os nombres e así. Entón, ao principio, creo que lle daba certo reparo de que se parecese moito a ela, pero ao final eu creo que xa estaba orgullosa de decir, mira, son as miñas historias e así, non? Entón, o bo deso foi que todas esas historias, ao ser basadas en feitos que lle pasaron a ela, conectaron moi rapidamente con as profes e os profes de infantil. Entón, digamos que son historias cortiñas, pero que van contando anécdotas propias dos nenos e nenas de infantil. Entón, digamos que esa conexión foi a que fixo que foran surxindo máis libros. Este libro saiu en castelán, en galego e en catalán tamén. Eu sei que nos outros idiomas tamén funcionou moi ben. En castelán, pois, algunha ten 3 edicións incluso, porque tamén Pilar sabe mover moi ben este libro, soubo mover moi ben o libro por Madrid e así. E aí a cousa é onde se viu que realmente funcionaba e que se podían contar estas historias tamén en cómic. E creo que o éxito destes 3 libros é precisamente este, o formato, que son historias de 3-4 páxinas que van contando unha anécdota puntual desta profe, que está representada por esta que vemos nas imaxes. E eso precisamente é o que fai funcionar ben as historias, que sean curtiñas, que teñan moitos nenos. A verdade é que tiña que dibuixar, non recordo ben se eran como 15 nenos. Bueno, había que dibuixar moitos máis, pero os protas eran 15. Entonces, despois xa me sabía dibuixar os 15 principais, non? Que son os que aparecen así nas portadas. E foi curioso, porque tamén foi un traballo que eu pensei que me iba a custar máis, pero que iba salindo moi fluido, moi fluido. Eu creo que axuda moito a que sean historias cortiñas, porque ao final, bueno, quedaste con cada unha delas, e vala preparando, e acábala e sigues a seguinte, non? E bueno, é un pouco o que contaba, non? Que creo que o formato axudou moito neste caso a que o libro gustase moito, sí. Pois estes son os cómics que faltaban para ese podcast do que falábamos na conversa anterior de cómics que pasan nas escolas, pois tamén unha mestra en apuros. Eu creo que xa rematamos o tempo. Non sei se quedou algo por falar, se queres consultar algunha cousa, ou damos por concluída esta conversa. Moitas grazas. Pasa a imaxe, se queres. Aí. Tomorrow's the day that the man's coming home. Oh yeah, we gonna fly down into the easy chair. Buy me a ring and a bird that sings, pretty boots and a flute that toots. Strap yourself to a tree with roots, 'cause you ain't going